María, cando vexo este conto, sonrío. Casi dame a risa. A verdade é que é moi singular e moi especial. Sobre Pero todo o está moi protagonista. Está ben. moi, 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 pero que moi ben. As ilustracións son preciosas. E o conto, xa me dirás. Pues mira, un conto conta a historia pues, do neno peixe. Xa co nome de Neno Peixe xa se poden imaxinar por onde vamos. Bueno, pues Triqueta Verde, da man de Lucía Velarte como autora e David Rodríguez Lorenzo como ilustrador, nos trae a historia dun neno. Resulta que unha vez que nun caladoiro por aí esquecido que non aparece ningunha carta náutica, pois houbo unha sirea que se enamorou dun pescador. E a raíz deso, pois naceu un neno, que o neno peixe, que é mitad humano e mitad sirea. Nemita sería. Entón, el, claro, vive con súa nai, no fondo do mar, fai as cousas habituais dos nenos serea, pero el, hai algo raro, a el faltalle algo. Claro, é que Entón, claro, medio é humano. medio humano, efectivamente, de feito, ás veces ten que sair a respirar aire arriba, pero bueno, xa se ten moi calculado, xa sabe perfectamente como ten que facer. A cuestión é que el ten interés en saber de seu pai, porque seu pai desapareceu, porque súa nai realmente nunca lle fala del. Entón, pois, decide vestirse de humano, ten que esconder esas dúas patas, esa cola, Esa tal, cola, sí, e ir porque desde buscar a seu logo pai. o que é moi singular é o dibuxo e a forma de sereo, Neno peixe, de neno é o neno peixe, é o peixe. neno peixe, non é unha é así non un Bueno, neno porque peixe. realmente aparece con dúas patas, supoño que porque é medio humano, aínda que teña aletas en vez de pés, e ten a A cola de cola. serea. Bueno, por aquí A historia está moi ben e vexo que ademais entra axuda axuda a a, sí, coñecer o mar, a respectar o mar e axuda a tamén diferencia. É a efectivamente diferencia. a diferencia, Vale. a solventar diferencias tamén Eso. entre uns e Sí, outros. outros que cada vez temos que telo máis preto e que non lo recorden, porque nos tempos que corren Ves aquí, están berrando e hai que aprender a... hai que aprender a falar con respecto e a ser Na historia solidarios. moi bonita, a Non, verdade non, que xa sí. vexo que a historia é moi, moi singular e ademais os dibuxos son espléndidos, moi E acaba bonitos. poñendo, pero eso é outra historia, así que igual Ai, temos unha temos continuación. unha segunda parte. Bueno, pois vamos primeiro a ler e a ver o neno peixe. E despois, a ver si eso, María, si temos unha segunda parte, porque seguro que cando acabemos de lelo xa temos ganas de ver o que pode vir Pois despois. ves.